Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia, hoxe cun programa centrado en Santiago, falando do que fai de Compostela unha cidade universal, unha cidade coñecida no mundo enteiro e visitada por xente dos 5 continentes. Bueno, efectivamente, Compostela é meta relixiosa, destino espiritual, é algo que non poden dicir moitas cidades, de feito, moi poucas, pero é tamén polo de atracción turística e polo de atracción cultural. E traballando arreo para que eso siga sendo así están os nosos 4 invitados de hoxe. Comezo pola miña dereita por Segundo Pérez, deán da Catedral de Santiago. Que tal, deán? Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Un placer telo por aquí. Acompáñanos tamén José Víctor Carou, que é director xerente do Auditorio de Galicia. Que tal? Benvido, moitas grazas. Julio Castro, director do Hostal dos Reis Católicos. Julio, como sempre, un placer. Moitas gracias por invitarme, boa tarde. E Flavia Ramil, que é responsable de promoción de turismo de Santiago. Flavia, un placer tamén terte por aquí. Gracias. Bueno, pois falamos efectivamente hoxe de cousas positivas. Lamentablemente a cidade foi noticia pois por sucesos que non nos gustou comentar, non? Hoxe non, hoxe toca falar nun sentido ben distinto, non? Do que temos, do que podemos ofrecer e de como van as cousas na nosa cidade, pois no turístico, no cultural e tamén pois como están, como ven a Compostela de hoxe a xente responsable pois da nosa catedral, do Cabido de Compostela. Bueno, temos moitos temas. Eu quixera poñer unha primeira pregunta en riba da mesa. Falamos de Santiago como cidade universal, patrimonio da humanidade, coñecida no mundo inteiro, máis Santiago que Galicia, non? Santiago coñecida no mundo inteiro. Non sei se credes que os composteláns sabemos realmente o que temos ou non somos de todo conscientes, non? Parece que pasan inadvertidas para nós cousas que son moi importantes. Non sei se concordades comigo nesta reflexión, non? Creo que non é que non queiramos a nosa cidade, pero ás veces non somos conscientes da importancia que ten. Non sei se alguén concorda. A ver, Julio Castro. Sí, home, eu creo que non temos conciencia de toda a medida de importancia que pode ter esta cidade, non? E nós como compostelanos non o observamos así porque nós ao final non somos turistas da nosa propia cidade, sino que somos espectadores vivintes da cidade que disfrutamos dela, pero os que realmente nos coñecen e queren disfrutar dunha experiencia de vivir a nosa cidade, o camiño, unha experiencia tamén pois espiritual, pois son esa xente que vende, como decías, vende 5 continentes, de todos os continentes, a vivir a experiencia desta cidade. Eles sí que o ven como algo moi relevante. Primeiro, Santiago, obviamente, das 3 cidades santas máis importantes que existen, con Xerusalén, con Roma e propio Santiago. Hoxe en día é o camiño de peregrinación máis importante, porque, obviamente, moitísimos milleiros de peregrinos pois, queren vivir esa experiencia, non só de chegar a Santiago, sino de vivir a experiencia completa de recorrer todos esos camiños hasta chegar aquí, e despois realmente disfrutan das vivencias que ten esta propia cidade, xa non só pola beleza da propia cidade al ser o patrimonio da humanidade, sino tamén por todo o que pode ofrecer esta cidade, non? E nós seguramente non vivimos moitísimas desas experiencias que eles sí viven, non? Eu afortunadamente fixen o camiño varias veces porque me gusta vivir esas experiencias e realmente vivo con que ilusión todos esos que vas coñecendo durante o camiño chegan aquí. Eu moitas veces digo, gustaríame vivir a experiencia que vivides vos cando chegades á Praza do Obradoiro e a moitos empezan a chorar e caen as lágrimas. Eu realmente o sentimento que tiña por vivir continuamente Santiago era pensar que ao día seguinte tiña que empezar a traballar e que chegar a Santiago realmente pues, non era esa ilusión que... Esa emoción sí que senten eles, non? E que sempre din. Estás acabando esos días que tiña de lecer, disfruto moito máis esas etapas previas que despois a chegar aquí á cidade porque nós o coñecemos. E creo que en ese senso, obviamente, nós debemos valorar. Santiago, ao final, tamén é unha cidade pequena en Galicia, que ata fai poucos anos pois tampouco era a capital como é ahora, a capital da comunidade do goberno autonómico, e moitas veces pois sempre se tiña pois eso de decir pois Coruña ou Vigo é máis que a nosa propia cidade, non? Hoxe en día podemos decir que Santiago é moito máis importante que a Coruña ou que Vigo ou que cidades moito máis numerosas en
En poboación, sí. non? Claro, pero neste caso Santiago ten cousas únicas, non? Que a diferencian perfectamente de Vigo ou da Coruña. Bueno, Flavia e Víctor, que venden así entre aspas a Compostela turística e a Compostela cultural, concordan comigo ou co que sinalaba Julio ou non? Ou realmente sabemos o que temos? Eu creo que, estou con Xulio, hai uns anos, cando nós éramos nenos, non tiñamos esa conciencia de que Santiago fose tan importante, nin tan internacional, porque tampouco era tanto como é agora. Pero sí que é verdade que, por exemplo, os nenos nos colegios teñen moita información sobre o que é Santiago, o que significa ser patrimonio da humanidade, o camiño, toda a potencialidade que ten o camiño, creo que sí. E a xente cada vez o ve máis. É imposible darlle a espalda a tanta xente que vende tantas partes do mundo. Porque Santiago é diferente, é obvio. A marca, Camiño de Santiago, Meta do Camiño, Patrimonio da Humanidade, capital da gastronomía tamén. Santiago ten moitísimos atractivos e un deles é que é pequena, que é cómoda, segura. Iso tamén é un factor positivo en moitos sentidos, creo eu. E foi tamén Cidade Europea da Cultura, non hai tantos anos. No ano 2000. No ano 2000. Sí, houve varios anos trascendentais no desenvolvemento da actividade cultural e da proxección cara fora desta cidade, non para citar, penso, pois, o ano que se abriu o Auditorio de Galicia, o 89, que esta semana falamos moito del, porque foi o aniversario justamente antonte, non? Ese 25 aniversario da inauguración do Auditorio, ese primeiro gran xacobeo do 93, a capitalidade europea no ano 2000, un novo xacobeo, son anos trascendentais e que tiveron moitísima difusión. Eu prefiro disentir e penso que o compostelán si valora e coñecedor e ademais orgulloso do valor desta cidade. Moitas, polo que di Flavia, non, ese argumento de que os nenos cada vez teñen máis información e estamos crecendo con ele, é evidente como está a cidade de chea durante prácticamente a metade do ano. E depois, afundando un poquinho tamén o que dicía Xulio, vivir con tanta intensidade como cando un vive durante 2 días unha cidade, todos o vivimos cando somos turistas, non? Pero moitas veces quedas tamén no superficial, o que realmente disfrutamos nós todos os días, non? Dese patrimonio constante dos pequenos detalles da programación cultural, da gastronomía, de non ter que consumilo todo a 100 por hora nun mesmo día, porque primeiro nin asentas a memoria, nin disfrutas de igual das cousas. E o Deán, que é compostelán de adopción, non? Como a min, eu creo que podemos dicir que sí, non? Non sei como... Vivo aquí desde o ano 83, que xa casi non me acordo. Xa casi ten título, non? Efectivamente. Bueno, vostede que pensa? Bueno, eu penso que a xente que vive en Santiago, como lle pasa a xente que vive ao redor dun santuario? A xente que vive ao redor dun santuario ten unha preocupación primeira que é o inmediato, que é, de alguna maneira, pois, vivir deso e, por tanto, non sei se ten moito tempo a pensalo. Pero despois, cando sale fora, si presume, é dicir, si presume e si conoce máis do que parece, porque eu penso que o conocemento da cidade, pois, como xa se dixo, é verdadeiramente hoxe moi exhaustivo. Eu cada día recibo publicacións, en todos os idiomas, recibo publicacións que me mandan. Hoxe mesmo recibí unha moi bonita en portugués, por exemplo, que parece como que Portugal que está aí, que non hai moito coñecemento. Hai un coñecemento excepcional. E despois hai como unha especie de achegamento que a mí, ese sí me sorprende a min, porque na catedral, sin embargo, levo poucos anos. E é que están entreveirados, pois o peregrino, o turista, porque a min parece, moita desta xente non é como na Edade Media, isto será. Pero, nun momento ou noutro, o Camiño de Santiago provoca unha reacción, é como unha especie de espello, non? Este psicolóxico, onde o camiñante, o turista, hai un momento en que a súa vida ve reflexada, ve o seu pasado
e tamén plantexa o meu futuro non pode ser así. Por iso eu coñezo persoas, cantidade de persoas que recibo, e de outras religiosas incluso, que cando chegan á catedral, cando chegan á Plaza do Obradoiro, a súa vida conmóvese, aí hai algo que eu non sei se é telúrico, se é trascendente, se o que realmente conmove, se remove moitas dos seus plantexamentos. E non só os católicos. Fai poucos días recibín un rapaz chino que quería facer prácticas aquí na oficina do peregrino. Entón, sen eu preguntarlle, por suposto, díxome, bueno, eu non son católico. Dixo, conozco a Iglesia Católica, pero non son católico, porque eu fun educado no ateísmo de Estado, etc. Dixo, sin embargo, en China, cada vez máis, hai unha preocupación pola cultura occidental, e a cultura occidental non se entende sen o cristianismo. Por iso eu teño un sumo interese en conocer o cristianismo. Pois un rapaz que está facendo estudios en Valencia, que agora mesmo está aquí na cidade, e que sabía perfectamente do que iba a peregrinación, o mundo ese, etc. Ese eu creo que sí que é unha novedade, pero eu non sei, non teño moitos datos para poder tampouco confirmar se iso vai a durar moito, se iso é un fenómeno xa definitivo. Claro. Dá a sensación de que sí, de que é un fenómeno definitivo. Non sei aquí a xente que sabe máis destes temas, pero dá a sensación de que chegou para quedar, non? Ou é a miña sensación? Eu creo que sí. Bueno, de feito, este ano, pois, casi é como se fora un ano santo. Estos días mesmos, pois, están chegando, algúns días chegaron máis de 1000 peregrinos andando, algúns destes días. E o mesmo, pois, as celebracións na catedral, pois, prácticamente están como no mes de julio. Pero, como aquí todo o que se globalizou e todo o que hai hoxe, eu non sei, non teño moita idea deso, pero que pode pasar, que futuro ten isto? Flavia, dicías que sí, que crees que isto chegou para quedar, non? Que o fenómeno do xacobeo, do camiño, da peregrinación, non ten volta atrás. Nos o que observamos en todas as presentacións e todas as accións de promoción que facemos por todo o mundo, vemos que sí, que o que é coñecido, a marca coñecida é o camiño, é a cidade de Santiago, e que cada vez hai máis interese, tanto dentro do punto de vista religioso, que o hai, e tamén dentro do punto de vista de interese cultural pola ruta, está realmente de moda. E sobre todo falando, por exemplo, de China, que é un turismo que está vindo todavía moi pouquiño, pero é un pouco unha especie de inversión a medio e a largo plazo, porque os que están vindo son un turismo moi específico de alto nivel cultural, que sabe perfectamente o que ven, coñece a espiritualidade, todo o que significa o camiño, e quere probalo, quere coñecer a experiencia de cerca. Turismo, xa digo, de moi alto nivel cultural, que isto non é o turista tipo que ven a España procedente de China, por exemplo. Entón, temos pouco... Un sector xa específico, non? Moi específico. Sí, un pouco diferente, non? Do común. Claro, por exemplo, o caso do turismo xaponés, que eles non son católicos, pero teñen moito interés polo camiño e pola súa espiritualidade, porque eles teñen unha religión que nese senso moi espiritual, moi de respetar a natureza, as creencias, as prácticas religiosas, entón teñen moito interés tamén por todo o que significa o camiño, polo que significa Santiago tamén como patrimonio da humanidade, que é algo que tamén lles interesa moito, os museos. Bueno, non sei se a xente que se aloxa nos Saldos Reis Católicos pensando no perfil peregrina, bueno, dá a sensación de que pode ser máis turista que peregrino, non? O que acode ao hostal, pero supoño que ti, Xulio, falas con moitos peregrinos, non? O que te transmiten... Sí, claro. Eu, abundando do que decía Flavia en primeiro, é certo que o camiño cada vez está tendo muitísimo máis interés. O que pasa é que temos que ter cuidado non olvidar o sentido, o senso espiritual que debe ter, non? Eu creo que a veces o que é a galiña dos ovos de oro a veces podese facer que ese atractivo que ten termine aburrindo ou termine acabando en perder ese atractivo, non? O tema, sabemos que o Camiño de Santiago e a cidade de Santiago a visita é porque o apóstolo Santiago está enterrado aquí para visitar isto e para que alguén senta eso como espiritual. Ahora mismo estáse dando un cambio que eu creo que tamén é unha moda. É certo que eu, dende o ano 2010, o último ano santo, en 4 anos,
o crecimento exponencial que tuvo o Camiño é espectacular, pero todo estáse dando pola boa promoción que se está facendo, tanto desde Tour Galicia como desde Turismo Santiago e todas as institucións, mesmo Tour España. O produto marca España máis importante da marca España, turísticamente falando, é o Camiño de Santiago. Por eso, obviamente, temos un montón de institucións que están impulsando para que isto siga así. Obviamente sabemos que moitas películas se están rodando, moitas se rodaron aquí. Obviamente o gran boom que estamos tendo ahora no Hostal dos Reis Católicos con un montón de peregrinos, porque eu podo decir que hasta o ano 2010 pouquiños peregrinos se alosaban no hostal. Ou se pode decir con datos que o principal cliente do Hostal dos Reis Católicos convertiuse o peregrino. Sorpréndeme ese dato, sorpréndeme. Pode decir que o Hostal dos Reis Católicos está volvendo a ser aquel antigo hostal e hospital de peregrinos que era na Edade Media. Imagínate, porque xa hoxe en día podese ver todos os días o ambiente que hai no hostal e todos son peregrinos. Pero por qué? Porque a moda, a fama, a gran experiencia que significa vivir o Camiño fixo que un montón de tour operación estranxeira, tamén digo que o 95% dos peregrinos que se alosan no hostal son estranxeiros. Sí. Hai moitísimos tour operadores que están surxindo todos estes últimos anos, sobre todo no último ano, dende 2012 ata aquí, todos tour operadores estranxeiros que están traendo moitísima paquetización do Camiño, é dicir, o Camiño de Santiago organizado. Unha axencia de viaxes organiza o Camiño de Santiago, pero de luso, alosándose nos mellores hoteles, nas mellores casas rurales, vivindo a gastronomía do norte de España, vivindo os lugares con máis encanto e, obviamente, organizándolle todo eso. Pero se un entra nos tour operadores, nas webs e todo, pode ver que son produtos que non son baratos. É dicir, un pode dicir, non, o Camiño de Santiago é para o turismo barato. Non, hoxe en día un pode facer o Camiño de Santiago con un produto turístico paquetizado nos mellores hoteles e rematando ca experiencia de dormir no antigo hospital e hostal de peregrinos, que moita xente xere con un precio que a mellor é máis barato ir, obviamente, a Canarias ou outros destinos. Sí. Pero iso é malo, de que tamén o Camiño poida ser... Pero saber como afecta esa masificación no aspecto da Iglesia espiritual, si notades que... Como non vamos notar? Mira, eso é verdad, totalmente, E, por exemplo, o auge, por exemplo, que ten con respecto a Asia, eu creo que ese sí que é importante, católicos, por exemplo, católicos hai de Japón tamén, e cando veñen, queixanse do fríos que somos os católicos daqui, que as misas daqui que son moi frías, que casi non nos damos a mau. Sí, queixanse de nós. Eso teño eu tal. Ahora, claro, a miña experiencia mesma do hostal, é dicir, recibo xente de todo o mundo inteiro, e grupos, e incluso grupos de sacerdotes, de sacerdotisas, de todas as religións. Ese é un reto para a Igrexa, e tamén para a peregrinación, porque non sei como, pero temos que facelo, é dicir, non pode ser un encontro exclusivamente de católicos, senón que ten que haber espacios donde as outras religións teñan para poder expresarse e para poder orar, e iso eu creo que sí é un reto grande que ten por diante a catedral. Algún paso demos no sentido das outras confesións, por exemplo, os ortodoxos teñen 2 veces ao mes na capilla de San Andrés, teñen o seu culto, que claro, como o culto deles é moi largo, pois hai que empezar puntual, porque senón ocupan a mañá inteira. Pero houve celebracións en 7 idiomas, polo menos. Bueno, fai un esforzo tamén a catedral, non? Para darlle acollida tamén a esa xente, non? Eu creo que o estamos facendo, pero, por exemplo, unha cousa que neste momento precisamos, parece que dicilo neste tempo, pero é máis confesores. Todo o brao, houve como uns 20 ou así, pero é que agora cada un ten que volver, que se as clases, que se tal, e temos un verdadeiro problema de encontrar, aunque se lles paga un pouco, nada, unha miseria, pero de encontrar confesores, porque claro, se usted vai ali un domingo, encontrase que hai 2 ou 3, está hai unha fila ali de... Claro, moitos desta xente que ven a buscar ese servicio, pois é xente desta católica, que ao mellor abandonou o catolicismo, ou simplemente ten un problema de conciencia serio, e iso para min é unha experiencia moi positiva e moi agradable, é dicir que nese sentido encontrar a xente que levo encontrado, pois
podía eu contarlles casos de personas e de personaxes do máis variopinto que se poden imaginar. Pero falaba tamén Julio Castro do tema da cantidade, non? E do perigo que ten a masificación. Claro, é que eu non sei se reventaremos de éxito, eu non sei. Entón non sei se isto é un ciclo, porque claro, é que aquí hai peregrinos por exemplo, estes días que non pense que me facía a mí moita gracia, porque con celebraba cos curas, houbo peregrinos de Senegal, de Nigeria, de Guinea, dices tú, bueno, estos como nos veñan aquí a infectar a todos, pero todos estes días houbo destes sitios, claro. Claro, eso non nos sabía nunca desos sitios. É que non nos sabía. Por exemplo, de Asia. De Asia, o país que máis hai é de Corea. De Corea, por exemplo, acaban de fundar unha asociación do Camiño de Santiago en Corea, é unha cofradía de Santiago, que xa está reconocida, eso. É de Vietnam, en fin, podía decir. Entonces, bueno, en setembro lin eu que chegaron en setembro peregrinos de 113 nacionalidades diferentes. Claro, é que efectivamente, a lista é longa. Un día recibín eu 4 muchachos que falaban en francés, entonces, se me entendín con eles, que eran dunha isla de Papúa Nova Guinea, pero non era, son 3.000 islas, dunha isla pequena. Entón, dixen, Dios mío, aquí, sabía moitos cristianos, dixo que eran 30. É que non o levou ningún cura, nin predicou ali o cristianismo ningún cura, senón que uns estudiantes que foron estudiar a Filipinas, convertíronse ao catolicismo, elevaron ali o catolicismo, e dixo que non había ali ningún cura. Bueno, eran 30 e 3 viñeron aquí a Compostela, o 4 de 30, non está nada mal. Eran uns rapaces novos, e que deime así eu, digo, Dios mío, historias que chaman a atención, non? Claro. Bueno, di o Deán que ten, pois sí, que non, que hai certa preocupación por si isto, se podemos reventar de éxito, non, morrer de éxito. Non sei se Víctor cree que existe realmente ese perigo, ou que chegaremos a eso, tocar a teito e logo baixará, ou... É difícil, seguro que os técnicos de turismo poden facer análisis mellor que a mí sobre este tema, non? Pero a túa sensación sobre o fenómeno en sí, sobre, pois eso, se é unha moda efímera ou non? Que é unha base moi ben consolidada, que hai moita xente con experiencias positivas contándolle a moita outra xente, eso claramente exponencial, non? Que está na nosa man coidar o noso patrimonio, seguir coidando a promoción, manter unha cidade aberta e cunha oferta rica e aberta a todo tipo de creencias, como di o Deán, pensamentos, impulsos para vir, non? E se coidamos esas cousas, nin Roma, nin París, nin Londres perden nin cidades pequenas como Aviñón ou como Siena, perderon o seu atractivo en décadas, e Santiago, dende logo, non o vai perder cando realmente se pode comparar en riqueza con estas cidades, non? Bueno, falaba antes, Julio, dos rodaxes na cidade, efectivamente, parece unha cousa menor, pero non é, non? Pensamos sempre en películas como The Way, de Martin Sheen, o pulo que lle deron o camiño, non? Como difundiron o que supoñía a peregrinación en todo o mundo, non? Eso foi un exitazo, non? Aínda que aquí o mellor non o percibimos desa maneira, non? Non soubemos da dimensión dese éxito, non? Pero sí, efectivamente, triunfou, non? O tema das películas, spots publicitarios e demais é importantísimo, claro. Por eso, en Turismo de Santiago hai un departamento que é a Film Commission, que adicase a eso, a captar ou intentar captar rodaxes, anuncios publicitarios, todo tipo de filmacións que podan repercutir na promoción da cidade. E despois, o que decías ti antes do camiño, que pode estar saturado, sí que é verdade que en algunhas feiras os turoperadores preguntan, claro, pero en verano o camiño francés, sobre todo, está saturado. E dis, home, saturado, hai épocas en que hai moita xente, pero claro, é que hai 7 camiños que se poden facer. De feito, están subindo os outros camiños, non? Baixando o camiño francés, non? Baixar non baixar bueno, moito. A lo menos non sube, non? Suben os outros. Sí, pero as queixas con respecto ao camiño francés
por eso aumentan os outros camiños, de que a veces no camiño francés pois tamén hai xente que ven de juerga e que ven e tal, e entón hai xente que se sinte incómoda, eso tamén é. En canto a rodaxes, agora mesmo xa terminou aí na catedral, xa rematou, esta alemana, non? Sí. Que é dun showman alemán, e que un showman da televisión, o título do libro é Bueno, me largo. Ese é o título do libro. Un libro famoso. Sí, famoso en Alemania. Está traducido a moitas lenguas, está traducido ao castellano. A min, cando me deron o guión, porque antes pasan os guións, o guión pareceume mal... Non lle gustou, vamos. No, o contido moi ben, pareceume que estaba mal traducido no alemán, non é que eu sepa moito alemán, pero si ben seis unha cousa, está ben traducido ou non. En cambio, cando me deron o libro, por certo, era un rapaz, eu creo que andaluz, non? O que levaba un pouco a coordinación. Cando me deu o libro, lino en 2 noites de un tirón. Eu creo que vai ter en Alemania, os países nórdicos, vai ser outro tirón enorme para a peregrinación. Eu creo que sí. É un dos nosos padriños que decimos nós de broma, non? Un é claramente Paulo Coelho, outro foi Martin Sheen coa película de Way, e Happe Kerkeling en Alemania, porque é unha especie de sardá ali moi coñecido, e o libro de Bueno, me largo foi bestseller en Alemania 2 anos seguidos. Entón, claro, eso é impresionante. Sí, tamén houve outro que foi un japonés que o recibín eu, ven ali con el arriba, que me dixeron que era un artista así bastante frívolo da televisión japonesa, pero tamén fixeron máis ben era un documental. Pois, entonces ali foronlle explicando, eu acompañei no cara ao abrazo do santo e tal. Cando abrazou o apóstol, botouse a chorar. Pois... É dicir, que non era solo a apariencia ou a fachada, senón que realmente foi un... Sorprendeume, é un rapaz novo e tal, sí. Bueno, pois sentiu esa emoción que sinten tantas e tantas persoas. Facemos pausa, un pequeno descanso na tertulia de hoxe. Hoxe aparcamos as cuestións políticas, falamos de outros temas que nos gusta tamén traer de cando empeza a tertulia. Facemos pequeniño descanso, volvemos de contado hoxe con Flavia Ramil, con José Víctor Carou, con Segundo Pérez e con Julio Castro.